Desde a CIGA xe viñamos reclamando a necesidade dunha convocatoria de folga, dunha nova convocatoria de folga xeral desde fai algún tempo. Incluso non seremos partidarios de que esta folga xeral fose xa no mes de, de setembro, incluso coincidindo ca folga que se convocaba en Euskadi, non? o día 26 de setembro, pois están aí xa o anuncio dunha serie de medidas que adotou o goberno xustamente nos meses de bran, no que van nesas políticas de axuste e de recorte de dereitos tan, tan duros e que nos están levando unhas, a unhas condicións de precariedade e de empobrecemento da población pois realmente moi importante. Eso non foi posible porque por parte de Comisión XGT pois non lles parecía a data máis, máis adecuada nos estuvemos no seu momento avaliando como ciga e decidimos agardar, xa que había o seu compromiso de que no mes de novembro se si se iba a convocar esta folga xeral a nivel do Estado entón decidimos agardar ca, un pouco ca idea de que a resposta da folga xeral sexo máis masiva posible, lóxicamente canto máis organizacións sindicales participemos na convocatoria, máis posibilidades temos de que a nivel cuantitativo a participación sexa, sexa máis importante, non? Por aí por eso que bueno, valoramos moi positivamente que finalmente estas organizacións sindicales optaran por facer esta, esta convocatoria de folga e que a mesma se sumen tamén da sindicatos de países da periferia de Europa porque este tipo de medidas veñen dirixidas fundamentalmente por parte da, do Banco Central Europeo e da Comisión Europea e aquí o que está facendo o Partido Popular na medida evidentemente en que coincide cos seus presupostos ideolóxicos e políticos elevando a esa práctica con total dureza. Por eso como a perspectiva ademais que temos para o ano 2013 é de que empeoren as condicións laborais e sociais e as políticas de xusta a nivel económico pois incrementen parecenos pois, máis necesario que nunca continuar con esta política movilizadora e polo tanto, tanto dar resposta con convocatorias de folga xeral as veces que sexa necesario para ver se si conseguimos parar estas políticas e forzar a través de ir acumulando, a, a, acumulando forzas, forzar realmente a que os gobernos fagan unhas políticas distintas que nos garanten realmente que imos salir da crisis e que imos salir da crisis non de calqueira maneira, sino favorecendo os intereses da maioría social que somos a clase traballadora. Non? Bueno, é evidente que aqueles que aspirábamos a que o Partido Popular perdera a maioría absoluta na xunta de Galiza, e eu estou convencido, además, que somos moitos e moitas galegas os que aspirábamos a eso porque entendíamos que a, o Partido Popular en Galiza o único que está facendo é servir de correa de transmisión do que marca do que marca o goberno español e do que marca a Unión Europea e o Banco Central e vai a seguir facendo ademais con dramáticas consecuencias para o noso país como é pois, todo o deterioro que se está dando no seu tecido productivo, a, no que se está dando no sua, na súa rede de servizos sociais e mesmo o, a marcha que se está producindo de mozos e mozas galegas a traballar traballar noutras partes de Europa, mozos e mozas, ademais moitas delas con unha formación eh, profesional e académica importante que tiñan que estar pois, aportando todo ese conhecemento precisamente ao desenvolvemento económico e social do noso país. Non? Pois aqueles que aspirábamos a que o Partido Popular perdera a maioria absoluta, pois en certa medida sentímonos decepcionados, porque evidentemente non a, non a perdeu. Non? Pero así eu creo que hai que facer unha avaliación que ten que ir máis alá de se o Partido Popular perdeu ou non a maioría absoluta, unha avaliación no sentido de que hoxe os apoios que ten eh, o Partido Popular eh, en Galiza eh, andan en torno a 25% da poboación galega, polo tanto non, non non está o Partido Popular tamén en condicións de hinchar peito e, e pensar que aquí pode facer o que lle dé a gana porque ten un apoio mayoritario da sociedade galega, iso non é certo o apoio que ten en torno a 25% da dos dos posibles votantes eh, eh, en Galiza, non? a maiores perdeu un número significativo de votos, cento e pico mil votos, cento e moitos mil votos, e despois decir que en aqueles sitios onde se dá unha maior dinámica de movilización e de contestación social a estas políticas do Partido Popular que é nas cidades e nas grandes vilas, pois o Partido Popular perdeu, perdeu votos de forma significativa. Hai alguna excepción, pero mayoritariamente dase tamén unha perda importante de votos, o cual quere dicir que bueno, toda a política de contestación social que se está a facer, está a incidir en certos sectores e si está a incidir na perda de votos polo menos de, en aqueles sectores máis conscientes da, da sociedade galega. Eu creo que eses son os que, os que están con nos nas movilizacións e o que compre é intentar chegar a outros sectores da nosa sociedade, bueno, pois que están moi influenciados polos medios de comunicación, están moi influenciados polo enorme poder institucional e caciquil que ten o Partido Popular, bueno, pois a esos sectores tamén temos que chegar a nosa mensaxe e facerles ver que o Partido Popular, votar o Partido Popular e seguir apoiando o Partido Popular é un suicidio para o noso povo e é realmente levar a, a Galiza e as súas clases traballadoras a unha lesión sin saída e a un empobrecemento xeral das súas condicións laborais e sociais. Non?